Está aberta! Son vostedes! Pasen, por favor! Alégrome moito de veros. Sinto non poder decir o mismo de vostede. Vexo que vos conservades en plena forma, chavales. Ese de tanto sabrón, coronel, eu son de Kansas City. Tomad asento, por favor, xa. E por que nos pones usted? Están vostedes aquí porque foron elixidos para levar a cabo a misión máis importante do exército americano. Señor Damianov, vostede forma parte dunha estreita colaboración co Kremlin co Hexágono. Trátase dunha operación secreta e moi perigosa. Vostedes son os axentes máis cualificados para leválo a cabo. Non vai que vernos isto. Señores, todos queremos un mundo de paz dominado por USA, pero neste momento non é posible. Sempre fomos mercenarios sen escrúpulos, pero estou cansado de medallitas de chapa e ningunha compensación económica, sabes? Eu paso. Fai tempo que desaprobo calquera abuso de poder, e menos mediante o uso da forza militar. Teñen que desfacerse dos seus prexuicios e aceptar a misión. Non, coronel, non conten comigo. Eu estaba moi tranquilo de porteiro de discoteca. Ei, escoita! Díganlle os do Gremlin ese, o do truco do periscopio. Eu marcho. Eu tamén que mira cora. Un momento, señores, cálmense. Teño algo máis que contarvos. Séntense, por favor. Acabamos, Como saben, temos unha magnífica ausencia de inteligencia no Hexágono, traballando día e noite e día. Fai uns días esta xente entregoume unhas fotos que me gustaría que visen. Señor Igor Damianov, conoce vostede a galiña Samantha? Sabe que idade ten? E señor Michael, sabe que traficar con garrafón está penalizado? Non se preocupe. Tedes máis copias, non? Señores, dudo moito que estas informacións favorezcan a súa reputación. Non sei que opinarán. Llegado a este punto, queren participar nesta misión suicida? Presupuesto que sí. Home, eu participo no que fa a flauta. Sabe tardar a pegar os tiros impunemente. A operación chamase Dromedario no deserto e téñese que desprazar hasta Albanistán para capturar ao terrorista máis sanguinario e malvado de todos os tempos. Este é o seu retrato robot. O seu nome é José Magin Carrey. Realmente temible. Levamos varios anos sen éxito intentando atrapar a José Magin Carrey. É responsable de moitos ataques terroristas de atroces repercusións. O máis grave de todos é falsificar cupóns de desconto na cadeas de supermercados Semana. Aquí tedes un exemplo do que é capaz de facer. Hostia, está un vale. Vale. E valerá? Debe valer. A ver se vale. Hostia, pues igual vale. Viaxarán a Albanistán e infiltraránse no clan de Mulá Mula. Mulá Mula agocha o seu amigo Hossam. Deberán infiltrarse no clan e pasar desapercibidos. Teñan cuidado, son moi sanguinarios. Non vos lo poñerán fácil, así que carta blanca con eles. Disporán das mellores armas e dos mellores avances científicos. Eu non quero nada, que eu xa teño a miña pipa da paz. Pero... Ben, algunha pregunta? Cando partimos? Mañá ás 7:15 partiramos o avión cara a Albanistán. Agardamos unha dura misión, así que descansad. Veña. ¿Dónde hay un Semana? Por aquí cerca. A ver quen son os seguintes da lista. Mortadelo e Filemón, pero isto...